Rastros, de latín rastru, vestixo que alguén, home ou animal, deixa no chan ou no aire cando pasa. Pegada, pista, marca. Que queredes ser cando sexades maiores? Calquera cousa. Xefe, por exemplo, son os que máis gañan e os que menos traballan. Eu exploradora, ou inventora, ou descubridora de algo. Pois eu o único que quero cando sexa maior é que non aso nunca escola. E ti, Esther? Eu, si, ti. Libre, como os paxaros. Eu quero ser libre como os paxaros e voar de pola en pola sen apousentar de máis en ningunha. Fai falla ser gilipollas. Pobre Esther, precisaches media vida para darte conta de que a dos paxaros se lles cansan as as ou se lles tronza. Sen outro miramento que o de María Todo poidan seguir piando. Pío, pío, pío. Deus santo, como se pode ser tan estúpida? Dixéranme tantas veces que todo acabaría indo a mellor, que non era posible que foramos sempre os mesmos os perdedores, que cheguei a creer como unha parva, que palabras como a xustiza, patria, amor ou amizade non significaban o que ainda me cuspía na cara diario, senón esas parvadas que ainda hoxe pode ler calquera nun diccionario. Mesmo cando penso, cústame conter o riso. Cheguei a aprender algunhas delas de memoria. Liberdade, facultade polo que unha persoa decida o seu modo de actuar sen determinacións exteriores. Esperanza, confianza en que se vai a conseguir todo o que se desexa. Patria. Menuda paramiña. É tan imprecisa, enche tanto a boca que mesmo val para o nobre que para o deleznable. A miña única patria foron os amigos. Mesmo deles me fun ben obrigado. Amor, sentimento afectivo que busca o ben para sí e para os outros. Por desgraza, iso tamén me fun ben obrigado. Votos de menos. Onde deben caer dormida outra vez? Saber como ou con que. Ao despertar, estaba deitada nun banco esquecido entre álamos. Tiña a cabeza recostada sobre o meu propio gomo. Había unha xiringa usada e un condón húmido ao meu lado. Faltábame un zapato. O do zapato é a primeira vez que me pasa.
Teñenme faltado outras cousas, pero sen elas podes andar polo mundo. O do zapato é diferente. Un sen outro non é nada. É como un corazón sen sangue, unha casa sen teito, un corpo sen o corpo de quen ti desexas ali ao teu lado. O do zapato nunca me pasara. Xuro que non me volverá a pasar. Dame un bico. Que? Que me deas un bico. Déixate de parvadas, Esther. Veña, non che van caer os anéis porque me deas un bico. Iso é o que ti entendes por un bico. Deberías ir máis ao cine. A min dame un de verdade, de tornillo. Ves? Aí o tes. Antes a xente non se bicaba, sabíalo? Ou polo menos non o facían así. Nin se dicían as mesmas cousas. Así só nos bicamos des que existe o cine. Imaxinas aos nosos avós dándose un bico como a este ou dicíndose ámote. A verdade é que cando lle escoito a alguén dicir ámote, cústame conter o riso. É tan cursi, a vez tan maravilloso que só pode vir do cine. Pensas algunha vez na morte? Por que non preguntas? Por saber, Na morte de quen? na túa, na de quen vai ser. Deixaches me soa, botote de menos. Non, nunca penso niso. Imposible. Todos o facemos nalgún momento que irámolo ou non. Fai memoria e dime se me equivoco. Va que cando pensas na túa morte, non pensas en mortes reais. En mortes ás que asistiches ou das que soubeches porque che tocaron de cerca. Na de teu pai, agoniando entre espasmos na cama daquel hospital. Ou na de teu irmán, apreixado durante 3 horas entre os ferros daquel puto turbañese que nunca debeu mercar. Esas mortes, as reais, esquécense ou gárdanse na memoria baixo chave. Iso é porque tes outras onde escoller. Ou sexa, as mortes das películas. Estás tola. Posto que algún día he de morrer, é así como me gustaría que fose. Unha morte rápida, limpa, sen dor. E levar do mundo a lembranza duns ollos cheos de vida. O gallao eras feito así. Calquera diría que querías o contrario. Merda. Xa te lembras, non? Xa sabes por que estou aquí. Tes que seguir. Según oí, topoume a veciña de abaixo. O sangue foise coando polas rendixas do chan. Comezou a picar no seu salón. Abrinme as veas cunha folla de afeitar. Mentres que no este seguía soando a miña película do oeste preferida. Cando me atoparon, xa estaba case morta. Xa o estás. Que queres ser de maior, Esther? Libre, como os paxaros.